Co acto de hoxe poñíase o punto final á campaña comercial Rasca e Gaña, levada a cabo este Nadal na localidade, organizada polo Concello en colaboración coas 3 asociacións de comerciantes existentes e co patrocinio tamén das principais empresas do municipio. O alcalde Xosé Lois Piñeiro valorou moi positivamente a iniciativa, que axudou a que a xente comprara no comercio local. Foi moi exitosa. Quería primeiro, antes de agradecer o traballo da Concellería de Promoción Económica e das técnicas de turismo, que tamén se implicaron no desenvolvemento da campaña e moito ademais, e, por suposto, da participación de todos os comercios do Concello, das empresas colaboradoras, que foron varias, e aquí está representada pois unha das principales, que é Congalsa, e tamén da xente, que participou moi activamente e creo que disfrutou da campaña, e as circunstancias que, por desgracia, nos obrigaban a ter que mercar a todos aquí no noso propio Concello, pois fixeron que tamén, creo que contribuín tamén a que fora un éxito. Participaron uns 71 comercios que repartiron uns 600 agasallos directos por un importe total de preto dos 20.000 euros. O premio estrela da campaña era unha viaxe familiar Euro Disney, que finalmente recaeu en María de los Ángeles da Vila. Pois a verdad que para min non tanto como para as miñas fillas. Pero bueno, moi contentos todos. A xente estaba encantadísima, ilusionada, é a primeira campaña que sale tamén, e queremos agradecerle, claro, as empresas grandes que nos botaron unha man e que nos veu de maravilla. Eu encantadísima de dar o premio a Disney, claro. O éxito da campaña este ano fai pensar na súa continuidade o ano que ven.